Os inxeñeiros romanos que traballaron na extracción del preciado oro nel noroeste de Hispania tuveron que emplearse a fondo para conducir grandes cantidades de auga hasta as explotacións mineras. Os manantiales se atopaban ás veces a moitos kilómetros de distancia montaña arriba, e aquí, en Penafurada, os técnicos, auténticos maestros nel dominio dos recursos hidráulicos, non tuveron máis alternativa que perforar a roca coas limitadas ferramentas de que dispoñían. O resultado, 20 siglos despois, nos parece inda hoi admirable. A exuberante vexetación da zona, nas laderas del Pico del Acebo, foi ocultando aquellas antiguas canteiras romanas, pero a cambio nos regala un agradable paseo a lo largo del antigo canal, a sombra dos castaños, dos carballos e das vidureiras. Hoy el agua sigue el seu curso en libertad nos regatos del lugar, buscando a cuenca del río Navia, ajena al valor que tía antaño. Este paseo, si cuadra, nos fai evocar que somos os heredeiros del noso pasado e que sería recomendable ser tamén os legatarios del presente ás xeneracións del futuro. A visita a Penafurada significa unha inmersión nel noso pasado, nel noso patrimonio e na nosa cultura. Pouco conocido seguramente para a maioría de nosotros, ben merece a pena el viaxe hasta el concello de Grandas de Salime, comparada obligada tamén nel seu museo etnográfico, así como nel castro e museo del Chao San Martín. Son as huellas da nosa historia.